que chama a atención, esta xente toda que vedes aquí era xente moi potente económicamente. Moi potente económicamente era xente. E vedes que non son grandes panteóns. Porque, bueno, o enterramento xa vos digo, estaba empezando no 1810. Aquí teríamos a familia Munín, que está ligada cos Pereira, e este Munín é o do paso de Prado, que foi o que levou, digamos, o enfrentamento contra os franceses, pero representando, básicamente, nese momento, a sociedade había 4 grupos. Nobles, ceros, hidalgos, comerciantes capitalistas, minoritarios e capitalistas, pero o máis futuro, o máis apostando claramente por ese constitucionalismo. Este sería o máximo representante na comarca do que é a nobleza, a fidalguía, nobleza non, fidalguía. E seguimos para adiante. Bueno, un detalle aquí do Munín este, que teredes oído falar todos de Cachamuiña, o célebre liberador de Vigo. Bueno, pois Munín, digamos, enlazando co que decía Paco, bueno, é cuñado de Cachamuiña. Entonces, bueno, aí ven esa relación tamén de Cachamuiña con esta zona. Sabedes que Cachamuiña, en realidad, o seu o célebre batallón do Ribeiro que dixe el, tiña a súa sede aquí na nosa comarca, concretamente en Boaras, que era por o vínculo que tiña con este Munín. Bueno, como decía o autora do libro, o cementerio é un mundo de sabiduría. Aquí, por exemplo, pois mirade, temos un cura que era o confesor da raíña Isabel II e que, por cuestións de faldas e de cousas raras en Madrid, mandaron para Valde, aí en Penacornella, expulsado de Madrid. Temos un Galde, Alfonso Galde, que é o Galde é un banqueiro, un dos primeiros banqueiros que hai aquí na zona. É unha familia no século XIX moi importante. Juan Esteban Seixán Neto do Galde, do promotor. Bueno, foi tamén político, foi importante no desenvolvemento tamén do Carballiño do século XIX. Ainda que no bando contrario do que acaba de decir o Paco do Valentín. Digamos, este era o sector máis conservador, pero tamén explicado no sentido do seu capitalismo bancario, non? Aquí temos este panteón, é un panteón moi curioso, porque aquí xuntanse 3 familias aquí moi importantes do Carballiño do 19. Vamos a ver, vamos a empezar por exemplo aquí vedes o Domínguez Villanueva, o Villanueva Alferán e o Domínguez Muñoz. Aquí, entonces digo, o Villanueva era unha familia basicamente vinculada ao mundo xurídico aquí no Carballiño no século XIX. Emparenta cos Domínguez. Os Domínguez é unha familia que ven de Alvarellos, de Boborás, de xente de grandes produtores de viño dali, unha familia que ten un desenvolvemento económico importante. E depois temos o Alfeirán. Alfeirán é unha familia que é bastante descoñecida no Carballiño, que ven da provincia de Lugo, establecense primeiro en Castelo de Miño, de Castelo de Miño pasan a Gumariz, de Gumariz recalan aquí, casase un deles, casase en Astureses con un Taboada. O Taboada, despois os fillos deso, o Alfeirán, emparentan con estes cos Domínguez, hai unha... E depois temos outra que é o Muñiz. O Muñiz é máis conocidos como os Caldeireiros, é unha familia asturiana. Aquí había no século XIX, había unha importante presencia de comerciantes asturianos. Moitos que viñan aquí ás feiras, que traían aquí era unha das cousas que máis se vendía aquí na feira do Carballiño, era o ferro, o comercio do curioso, concretamente os Muñiz chamanlle os caldeireiros porque veñen na época das fábricas do papel que se fan aquí, hai 4 fábricas de papel como se vende na zona. Eles son os encargados de facer sabedes que nas fábricas en aquel momento había unhas caldeiras moi grandes que se utilizaban para tanto como no proceso de encolado, unha outra cousa, non? Entonces, esta xente viña, veu pa aquí e quedouse aquí establecida. Foron a América e fixéronse unhos dos indianos quizá máis importantes que hubo naquele momento en todo Galicia, os Muñiz. Estes os caldeireiros tiñan, se conocedes o Concello de Boborás, todo o que é o Concello, o edificio do Concello, que é unha especie de pazo, máis os seguintes era todo eles, a finca toda atrás. E pois a parte eran, eu teño parte dos testamentos de todos, dos que morreron. Esta era unha familia en Cuba, concretamente na localidade de Manzanillo eran
eran los, como se dice, os amos, pero de perro, ¿no? Sí, bueno, sí, a casa da panadería Elvira. Sabedes a casa esa? O Alfeirán era o escribán que fixo esa casa. Se vos fixades agora, veredes que caeulle o número que ten en riba, na porta. Deixou ver as iniciales, que era pon R-A-T, Ramón Alfeirán Taboada. Se vos fixades, Se cerraba a perpetuidade, temos un dos poucos homes que teñen unha rúa pegada a... Vivía ao lado de Perfectino Vieites e é o médico Cesario Tizón. Cesario Tizón é un tipo que eu teñolle unha certa admiración por moitos motivos. Primeiro porque sábese moi pouco del no Carballiño. Alguén lle comentei antes, eu fui aquí ao amigo Miguel, que é un home que lle gusta sempre preguntar e saber. Pois Cesario Tizón é un home que nace nun lugar moi pequeniño, con 8 veciños apenas, fillo dun labrego, digamos, acomodado, entre comillas, e, bueno, estudia en Santiago, faise abogado, despois estudia medicina, faise médico, empeza a militar en, bueno, pues digamos, en naquele momento, en movimentos progresistas, digamos, daquela de Santiago, non? Chega a ser incluso ter un cargo importante a nivel no Partido Progresista. Cesario Tizón vense de Santiago, instálase en Bogorás, é médico en Bogorás, e logo ven para o Carballiño e convirtese en médico de pobres. Por que Cesario Tizón me parece a min importante? Porque é un médico moi implicado en moitas historias, e sobre todo de carácter social. Primeira, el funda o primeiro sindicato que se crea aquí no Carballiño. Despois métese nunha pelea moi grande, que é o que nos leva agora a este lado, que é, el ten un empeño en facer un cementerio civil. El non é precisamente un home vinculado ao mundo religioso, nem ao contrario, pero ao contrario. E, pois, aparte, o máis importante, que crea o primeiro colexio laico no Carballiño. O ensino, sabedes que estaba todo completamente monopolizado polo clero. E, de repente, con outra xente daqui do Carballiño, Paulino Vanga e algúns máis, crean o primeiro colexio laico, que ao final termina, curiosamente, en Mor dos Maristas, que se convirte no primeiro colexio marista que se crea na Policía Orense, o daqui do Carballiño. Bueno, este home, aparte, no tema da ampliación do cementerio, esa civil que vamos ver agora, é gracias a él. El tuvo moitísimos problemas nas actas municipais deses anos, ese que é un home que está completamente, digamos, de alguma maneira machacado por defender eso. Bueno, como veremos máis adiante, pois vai ser o seu veciño, porque, curiosamente, o Perfectino Vieites, que é o que paga a ampliación do cementerio, gracias ao empeño que se chama Perfectino Vieites, e eles eran veciños dese lugar pequeniño da Lama que tiña 8 veciños. Hoxe non ten ningún, é onde está, quedou asolagado por debaixo das terras da estación de Bogorás. Ali quedaron as casas, e eran veciños de porta con porta, e foron os dous. Eu creo que non hai ningún sitio do mundo tan pequeno como a Lama que teña dúas con rúas. Tanto Cesario Tizón como Perfectino Vieites, eu creo que merecidamente que as teñen, non? Bueno, pues entonces, bueno, por aí para... Espera, hai un detalle, na salón de actos do pleno hai un retrato do Cesario Tizón ali. Que non había, foi unha sorte así que se nos regalou unha sobrinha de Lugo. En Lugo, sí. Sí, que tiña na casa. Moi curioso o retrato, moi curioso. Bueno, aquí poderíamos ir parando en cada tumba, xa verdade. Un mes. O que dicía a autora do libro. Cada tumba está contando unha historia e cuestión de preguntar e indagar nelas. Vamos a seguir, se non tiñamos aquí paramos aquí para fazer un guiño de Rivadavia. Este foi o que levou a luz para Rivadavia. Mira Valdés, vale, foi un alcalde moi interesante. Este será o Pazo de Vanga, vale, con dali originarios. Fixe un proxecto xa no século XIX para facer un salto onde é o salto o Pozo dos Fumes, no Pozo dos Fumes, aproveitando o desnivel, e logo montou o que é a central de Rivadavia que hai ali na Veronza. Foi isto que montou e, bueno, foi alcalde, implicouse moito, ten unha vida larga. E, bueno, aquí xa vedes, 1897, xa estamos falando de final do 19, que é cando morre esta persona. Tuvo a desgracia de que despois de tanta prima por traer a luz
apenas pudo disfrutar dela, Sí. porque morreu uns meses despois de que ella Chegou no 96. Chegou a final do 96 e eu creo que morreu en marzo do 97. O sea, non pudo casi ni disfrutar dela. Bueno, viu outra Pero luz. están no revivindo, que dicir, o seu traballo Sí. non se perdeu, porque agora ustedes están no, hombre, por suposto. Sí, sí, desde logo que sí. negro, ademais. Eh? A lápida en negro. Sí, no, Se la perdiu o color que é negro, que trouxo a luz. Esta vez que a vexo sempre me recorda a outro persoeiro daqui do Carballiño que tiña unha lápida igual en Madrid, que era Omar María Mosquera. E a lápida de Madrid nós intentamos trela pa aquí e o resto teu, e non foi posible. Pero huérame de gustado ter no Carballo polo menos a lápida de Tomás María Mosquera. Terminaría nunha chatarrería de Madrid, pero non nos foi posible. Queríamos tener tamén o resto dos socios porque Sí, desfacían o cementerio. desfacían o cementerio. Pero o primeiro ministro, Carballo, que houve do Carballiño, e foi o que aboliu a esclavitude. Pero sempre me recorda por son prácticamente idénticas. Está fácil, sí. Debe ter color tamén, debe de ter color, non? Normalmente eran así, sí. O epitafio ese non está nada mal. Sabes de? Que este ha sido fácil, olvidarte imposible. Sí, señor.